Ola, sabías que entre o galego e o inglés hai falsos amigos? Son palabras que cando as vemos escritas pensamos que teñen o mesmo significado que en galego, pero non o teñen. Os imos ver desde elas. Empezamos! Sabías que hai palabras que cando se escriben en inglés son moi semellantes ás galegas, pero, ollo, o seu significado é diferente? Na clase de hoxe imos ver 10 delas. Hai moitas máis nos vídeos das semanas pasadas. Ancient. A tradución incorrecta é ancián, referido a unha persoa. E a tradución correcta é antigo, referido a cousas. Current. A tradución incorrecta é corrente. E a tradución correcta é moderno. Foundation. A tradución incorrecta é fundador. E a tradución correcta é bolseiro. Governs. Tradución incorrecta, goberno. E a tradución correcta é institutriz. Gratuity. A tradución incorrecta é gratuidade. E a tradución correcta é propina. Suburb. A traducción incorrecta é suburbio, é dicir, a zona pobre das cidades. E a tradución correcta, zona residencial. Affront. Traducción incorrecta, afrontar. Traducción correcta, ofender. Colloquium. A traducción incorrecta é coloquio, charla. E a traducción correcta é curso largo, seminario. Educated. A traducción incorrecta é educado. E a traducción correcta, culto. Sabías que? Podes atoparme como @profe_aracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok
e tamén na nosa páxina web profiaracelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.